estamos tan afeitos a escoitar a palabra radiación e que sexa por algo malo que cada vez que aparecen algures trememos de medo. Pero nada máis lonxe da verdade. A radiación é, nin máis nin menos, que a transmisión ou emisión de enerxía. A súa forma máis famosa é a radiación nuclear, sí, que acontece en forma de partículas. Mas tamén existe a radiación en forma de ondas, como é o caso da luz que vemos todos os días ou das radiofrecuencias que usan os nosos móviles. Isto ten que quedar claro. Que algo leve a palabra radiación no nome non é malo de por sí. Pero pode selo? Sí, pode selo. No caso da radiación en forma de ondas, por exemplo, canto máis rápido oscilen, ou o que é o mesmo, máis frecuencia teñan, maior será a enerxía que carrexen. E chega un punto no que esa enerxía é tan alta que a onda pode arrincar electróns das órbitas dos átomos. E se isto se prolonga durante demasiado tempo nun corpo vivo, acabará por causar efectos negativos na súa saúde. Mais tamén hai ondas moi útiles e fundamentais para o funcionamento do mundo no que vivimos, que están moi lonxe de ter este efecto nos nosos corpos. Que teñamos cobertura no móvil implica que hai radiación electromagnética que lle está a chegar á antena que ten dentro. En concreto, o tipo de ondas que usan os nosos móviles chámanse microondas. Pero que, dende o punto de vista físico, faltalles moitísima enerxía para poder sequera soñar con arrincar electróns dos nosos corpos. O único método coñecido que teñen de interactuar connosco é a través do chamado quecemento dieléctrico. Cando estas ondas atravesan moléculas de auga, obríganas a rotar conforme a onda se atravesa, o que lle transfire parte da enerxía da onda ás moléculas. A gran escala, isto acabará por se traducir nun incremento da temperatura. E de feito, este é o mecanismo que usan os fornos microondas para quentarnos a comida. Pero é que a intensidade que usan os nosos móviles é tan baixa que non hai ningunha evidencia de prexuizos contra a nosa saúde. E si, é certo que as novas xeracións de telefonía traballan cada vez con frecuencias maiores. Segundo as nosas necesidades de comunicación foron aumentando, tamén foron aumentando as velocidades de subida e descarga dispoñibles. E o xeito de conseguir isto é aumentando a frecuencia das ondas que usamos para as comunicacións. Agora mesmo estamos no momento de transición entre a cuarta e a quinta xeración de telefonía. E mentres que a primeira usaba uns poucos gigahercios, a quinta xeración de teléfonos poderá pasar dos 100. Aínda moi lonxe de arrincar electróns dos nosos corpos, pero quen de nos outorgar velocidades de descarga como nunca antes. Ou non. O problema coa quinta xeración é precisamente a súa gran vantaxe, as altas frecuencias de oscilación. Canto máis rápido oscila unha onda, máis perdas sofre mentre se propaga. Sen ir máis lonxe, as ondas microondas non van máis aló das capas máis superficiais da pel. Así, as compoñentes máis rápidas do 5G non poderán chegar moito máis lonxe dunhas poucas decenas de metros. E xa nin falemos de atravesar muros. Incluso un día de choiva pode ter efectos moi negativos nestas frecuencias. A solución sería a instalación masiva de antenas. Pero isto non vai estar dispoñible en todos os sitios. Está xustificado que sexamos precavidos e lle teñamos respeto a este tipo de cousas. Por iso existen regulacións que controlan a potencia que se pode usar e constante investigación levada a cabo. O que non está xustificado é o medo irracional por mero descoñecemento que nos poida levar a conclusións con nesgo e pouca rigorosidade. E ollo, eu, despois de me informar para este vídeo, estou de acordo con que a quinta xeración de telefonía non é o paraíso que nos venden. Mais diso xa vos fala Diego no seu canal.